benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Bo día, compañeiros e compañeiras. Estades escoitando Radio Clementina, a voz da nosa escola. Hoxe é un día moi especial. Celebramos o Día de Rosalía de Castro, unha das nosas escritoras máis importantes e unha defensora da nosa lingua e cultura. Para celebrar este día, imos falar dun texto moi interesante, o Manifesto da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega no Día de Rosalía de Castro 2025, escrito por Marga Doval. Imos escoitar algúns fragmentos deste manifesto e reflexionar sobre o que significa para a nosa lingua galega, a nosa terra e a nosa identidade. O manifesto comeza cunha fermosa invocación: saúde e forza, animais terrestres. Saúde e forza para reclamarnos o dereito de vivirnos en galego, para sermos Galiza, esa palabra que nos sinala. Aquí falase da importancia de reivindicar a nosa lingua, de sentirnos orgullosos de ser galegos e galegas, e de loitar porque o galego siga vivo na nosa terra. Sí, é un chamamento á defensa da nosa identidade, da nosa cultura e da nosa forma de ver o mundo. O texto di: saúde para a lingua pola que somos e seremos na terra que camiñamos, cuberta de palabras en todas as estacións do ano, de ervas e flores, de ventos que zoan cantigas e ríos e regatos pequenos. Que fermoso pensar na nosa lingua como algo vivo, que crece coa natureza, que se mestura co vento, coa auga e coas estacións. E iso é o que somos nós, palabras que nadan mares, que bican cons, que viven e respiran en Galiza. O manifesto fala de Rosalía de Castro e do seu legado. Esa casa do amo, que Rosalía de Castro nunca ocupou. Pobre Galiza,
non debes chamarte nunca española. Rosalía foi unha muller valente que loitou pola nosa lingua e cultura nun tempo no que era difícil facelo. Ela é un exemplo para todos nós. E hoxe seguimos a loitar por esa Galiza libre, orgullosa da súa identidade, que non se deixa dominar por ninguén. O texto tamén fai unha chamada á solidariedade. Saúde, para pronunciarmos Gaza, pola memoria de todas as cándidas de Sobredo. Sementes de vida, mártires asasinadas en Palestina. Aquí vemos como a nosa loita pola lingua e a cultura está ligada á loita por un mundo máis xusto, onde todas as persoas teñan dereito a vivir en paz. É importante lembrar que a nosa voz pode servir para defender non só a nosa terra, senón tamén a de quen máis o necesita. Como di o manifesto, saúde, para en alegre veciñanza dicirmos ola ríos, ola fontes, ola regatos pequenos, ola vista dos meus ollos en que sempre nos veremos. Celebremos hoxe a nosa lingua, a nosa terra e a nosa cultura. Celebremos a Rosalía de Castro e a todos aqueles que loitaron e loitan por Galiza. E recordemos que a festa facémola nós, entre todos e todas. Arriba, toleirona mocidade! Grazas por escoitarnos hoxe en Radio Clementina. Recordade que a nosa voz é importante e que xuntos podemos seguir a construir unha Galiza forte e libre. Ata a próxima e non esquezades, saúde e terra. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.